Si sale nos periódicos, pois a deuda que se está generando fora de presupuestos pois é grande. O sea, se lle a 31 de diciembre de 2010 se debían a proveedores 1 millón de euros de facturas que están fora de presupuesto, o sea, de gasto que se fai non presupuestado. E dese millón de euros, pois a finales de ano se aprobou no pleno 450.000 euros destinados ao pago desas facturas, por causa a 31 de diciembre quedou reducido a 550.000, non? Pero claro, resulta que xa estamos no mes de maio e xa volvemos a ter encima 1 millón de euros prácticamente en facturas novas carregadas fora de presupuesto, que non é menos. E iso é así, está así, igual, e eu penso que o tema de contratación de servicios complementarios ou auxiliares dos que presta o Concello, por caso o servicio de limpeza, pois debería de salir a contrato de publicidade para que as empresas ofertaran por esos servicios que puderan cumprir varias e non só un. É un exemplo, o que digo de limpeza pode ter outras cousas. Tamén vai neste programa urxente un conveniar que as sociedades a utilización dos locales que teñen para actos propios do Concello. Nosotros sempre nos opuxemos a que se fixera un auditorio en Fene, eso xa nos costou bastantes críticas e tal, pero seguimos dicindo o mismo. Non vemos razón para que se pague unha macro inversión en Fene nun auditorio, que despois hai que facer o mantenimiento, e ao mesmo tempo do mantenimiento, pois hai que desembolsar, si se fora a facer, onde decían, hai que desembolsar 20 millóns para comprar unha parcela que está ao lado da piscina. E iso non ten lógica ninguna. A mí me gustaría que tamén tuvera un auditorio, onde un día poder haber unha compañía de teatro, mañá unha de danza, mañá ao mellor unha pequena ópera e mañá, se queredes, unha tertulia, ou que sea, ou a conferencia dun eminente científico, non? Pero creo que non é o momento, non é a situación, xa non era a idea. E pese a iso, eu desempeñaba con eso. Nosotros dixemos que o lugar para esa estructura non era ali, porque ali xa non hai nin aparcamento, pois que van á piscina, onde iban a aparcar todos os que foran ao auditorio, que non ten sentido ningún. Ou comprar por ali máis terreo, que non hai, porque aquilo está todo, digamos, que está todo xa copado. E además nos parecía unha locura cando se estaba falando tanto do plan de Centieiras, que se iban a facer as viviendas en Centieiras, e cando se fixeran esas viviendas no plan parcial de Centieiras, o Concello iba a ter terreo gratis en Centieiras, e xa non tiña que facer aparcamento, miren que non hai aparcamento pola avenida de Tarrío arriba. Entón, aí, ao mellor do cielo, si que vou conocer. O plan parcial de Centieiras tamén caeu, non é que pronosticáramos nosotros non está escrito, non é que viramos o futuro, pero o plan de Centieiras caeu e o sinto polos propietarios, que non alegro de que os propietarios perdan cartos, nin perdan os terreos, pero a saber como vai acabar no seu día o tema de Centieiras, e todo por facer valentías e non ter dous dedos de frente, nada máis. Porque daquela, cando foi o pleno onde se aprobou o plan parcial de Centieiras, estaba Puri de portavoz e non a deixaban nin falar, e por pouco a apedrean, solo e simplemente por abstenerse, nin siquiera votar en contra, solo por abstenerse. Por qué? Porque sabíamos que ese plan caía. Ese plan tiña uns informes en contra que eran demoledores e que pretenderon salvar cos informes dun abogado de Madrid, que cobrou os seus cartos e despois emitiu o informe e se te visto nunha cosa. Pero que iso iba a caer, o sabía calquer burro, porque o sabían eles tamén, porque sabían que detrás desa empresa que estaba aí estaba un abogado de Coruña, e o abogado de Coruña non iba a costar un duro recurrir. E así foi. Recurreu, tumbou o plan parcial de Centieiras e agora non hai plan parcial para Centieiras. E perderon 4 anos. Cando se houberan feito as cousas ben, se fixera as cousas como se deberían haber feito, como en ese caso dixemos que está escrito na ata do pleno. Hoxe en día, ao mellor, as cousas serían de outra forma e sería implicado. Agora, malo vexo. A situación de que está, que encontrei unha empresa que lle vai a dar as condicións que lle estaba daquela hai 4 anos. E iso aí perdeu e deixa a ver se non perde máis, porque a empresa que votaron e que lle sacaron a primeira concesión tamén ten demandados a todos os propietarios e ao final iso vai acabar como o
xeito polos propietarios, que moitas veces te deixas levar e ao final as cousas acaban así. Pero bueno, ao que vemos nosotros, o suelo aí no polígono de Centellas co Concello tarda pelo que hais e tardará moito. Bueno, non vos entreteño máis, aquí van outras cousas a medio plazo e a largo plazo que expoñemos así de medio plazo, que sería de cara máis ou menos hacia a mitad da legislatura, que serían 2 anos, finalización da revisión do plan de urbanismo, vai o tema do centro de día. No centro de día volvemos a decir o mismo. No centro de día temos terreos xa aprobados polo Pleno para ceder á Xunta de Galicia, que son os terreos onde estaban os módulos, e non se ceden á Xunta de Galicia. Entonces, de sempre, na pescaría se muerde a cola, pero porque usted non cede os terreos á Xunta de Galicia, porque non, mentre non me paga e diga que me vai facer o centro de día, non me cede os terreos. Pero vamos a ver, e a Xunta di, non, se eu mentre non me dei os terreos, non presupuesto a centros de día. Se non teño terreos, non mentre non presupuesto a centros de día. Entonces, que problema hai, e insistimos, que problema hai que o Concello lle cede os terreos á Xunta de Galicia para o centro de día? Se cede cunha finalidade. A Xunta non vai a facer ali unha cafetería. Non pode facer unha cafetería. Entonces, que se cedan os terreos e despois de que os terreos estén cedidos, leña, e eu serei o primeiro en dar leña. Pero primeiro os terreos, que son exclusivos para o centro de día. Cedios xa. Pois non, están sin ceder. Como eso, os terreos da ampliación do instituto, que nos enteramos de rebote que estaban sin ceder. Pero bueno, agora supoño que xa estarán. No mes de junio non estaban. Vai tamén de cara a 2 anos o impulso do novo plan parcial de Centellas, porque no momento non se fixo nada, e un programa progresivo para completar o mapa de saneamiento e abastecimiento, que será, nosotros o decimos aí no desenvolvimento, que xa estamos ben, me parece que xa estamos ben de par de tris, e que o que todo o mundo quer é agua e alcantarillado, e despois as pistas medianamente decentes, e iso é o que